Eu vou tendo unha idade e estou preocupado porque o coronavirus está supoñendo un ataque total ás persoas maiores. Non o digo porque sexa un virus letal que está acabando ca vida de moitas persoas da terceira idade, que tamén, senón porque con isto da pandemia estamos facendo a vida imposible aos nosos velliños e velliñas. Sí, porque a construción leva 2 meses parada, 2 meses, que a economía vai non notar, non che digo que non, pero alguén pensou nos vellos. Alguén pensou neses vellos que non teñen obras para as que mirar, non teñen obreiros aos que criticar, aos que incluso aconsellar. Home, pero levamos 2 meses cos parques pechados, e moitas aboas non poden ir ao parque a tirarlle pan receso aos patos. Que vos diredes, pobres patos? Pois non, pobres señoras, que están acumulando codechos de pan na súa casa. Pero que aí non acaba a cousa. Agora din que non vai haber rebaixas. E xa o último, a repanocha, é que saiu o goberno a decir que este ano, nos hotéis, no verán, non vai haber buffet libre. Ala, pois pa iso é mellor morrer. Se nos hotéis non hai buffet libre, é mellor que nos maten a todos. E xa está, acabouse. Home, por favor. Se un buffet libre, pero onde imos parar? Que asco de vida, Dios mío.